Já estou de volta outra vez, quem disse que não é funk para tantas primaveras. E hoje pode me ver com energia de baile para toda a vida inteira. Dá-me impulso no aire, abre uma porta infinita, sabes onde está o paraíso. Não pares, diz que não pare, não pares, diz que não pare, não pares, diz que não pare a disco ao sol. Vou reiniciar-me outra vez depois de sair da sombra que nunca perderá de vista. Sigo pedindo impossível porque não é sonhar, quizás isso é ser realista. Dá-me impulso no aire, abre uma porta infinita, sabes onde está o paraíso. Não pares, diz que não pare, não pares, diz que não pare, não pares, diz que não pare a disco ao sol, que não pare a disco ao sol, que não pare a disco ao sol, que não pare a disco ao sol. Que me lábio da moça não canto mais, que me lábio deu se há luz mais além, que marche a sombra com o vento deste temporal. As cores do mato já falam de como avançar. Eu levo tempo por aqui, perguntando-me se afim poderei sobreviver. Ninguém entende que o meu ser não escolhe como ser, só funciona porque é. O importante é respirar, cada dia um pouco mais, apesar do temporal. A energia do que faz é a procura de encontrar o caminho para chegar. Sempre chego ao final com a esperança na mão. Sempre posso encontrar a paz noutro lugar. Levo tempo em desespero, é que vem, é que vai, que a ilusão de voar. Desperto num concerto, é a gente que está não parar de dançar. E me leve de moça, não canto mais. E me leve de se há luz mais além, que marche a sombra com o vento deste temporal. As cores do mato já falam de como avançar. Quando o vento chega aqui, sei que há aire para ir, outro mundo mais feliz.
hai camiño para rodar e ondas queren navegar pola miña beira-mar. Hey, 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 sempre chego ao final coa esperanza na man. Hey, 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 sempre podo encontrar a paz noutro lugar. Levo tempo en desespero e que ven e que vai ca ilusión de voar. E desperto nun concerto e a xente que está non para de danzar. Ah, ah, ah. Catro libros de poemas editados, colaboracións en revistas, fanzines, xornais, traballos interartísticos e unha activa presenza en proxectos e actos colectivos. A obra de Xela Arias foi conformándose nun corpus moi persoal, singular, mas non por iso afastado das pautas que marcaban os tempos nos que viviu, os 80, os 90, os primeiros anos do 2000, unha poeta reflexiva, moi consciente do traballo coa palabra e co poema. A súa repentina morte en 2003, con 41 anos, truncou as expectativas que abría o seu derradeiro libro, Intemperiome, e acaso acentuou de xeito decisivo as aproximacións que se fixeron á poeta marcadas pola biografía e a perda inesperada. María Xesús Nogueira, autora da poesía reunida de Xela Arias e de numerosos traballos arredor da poeta, ademais do volume De certo a vida ia en serio e da biografía Xela Arias, Os territorios da liberdade, xa ten suliñado como a morte influiu na maneira de se achegar á figura de Xela Arias despois dese ano 2003. Porque foi máis a homenaxe que a lectura, non? O que conformou digamos que o perfil primeiro da escritora tras a morte. Sí, nun primeiro momento eu creo que foi a homenaxe dunha maneira clara. A morte de Xela Arias provocou, lembramos, unha conmoción, un impacto grande no ámbito da cultura, da literatura, por inagardada, polo momento creativo no que se atopaba Xela Arias, polo feito de estar presentando, como quen di, promocionando o seu último libro. A esa conmoción seguiu, e de maneira bastante inmediata, a homenaxe. A primeira homenaxe grande que se fixo a Xela Arias foi no mes de maio de 2004, en Vigo. A esa homenaxe, a que se sumou tamén o volume Xela Arias Quedas en nós, que publicou Edicións Xerais de Galicia, que coordinou Valentín Arias. A esa homenaxe seguiu, digamos que a preservación da memoria. A iso contribuiu moito o propio Valentín Arias, nesa minuciosa cronobibliografía que fixo para Xela Arias Quedas en nós, e da que beben moitos traballos posteriores. Daquela foi a homenaxe, foi a conservación da memoria, foi a fixación da biografía, da bibliografía, pero creo que a lectura quedou nun segundo plano, non? Cando menos nos anos que sucederon á morte de Xela. Claro. Se cadra por iso tal vez eran tan importantes, son tan importantes estas letras, non? Porque de algún xeito a lectura estaba pendente. Sí, e tamén coa esperanza de que o obxectivo dunhas letras galegas sexa ler a obra da figura homenaxeada, non? Un obxectivo que moitas veces cúmprese dunha maneira moi deficiente. Pero era importante por iso, creo, porque falábase moito sobre Xela, pero a súa lectura, por moitas razóns, estaba aínda pendente. Claro, diso falaremos logo, porque de algún xeito tamén
falar da obra sen ter acceso á obra é un paradoxo que foi o que te levou a ti ao traballo da poesía reunida, pero, bueno, logo falamos diso, porque se me interesaba apuntar que o fío das letras, da celebración das letras, que ademais da reedición da obra que adoita facerse nestas conmemoracións, a biografía é o xénero predominante, digamos, non? Nas letras, o xénero por excelencia das celebracións, alén da reedición, as biografías divulgativas, digamos, non? E tamén no caso das letras de Xela Arias, como crees que o biográfico modula ou influe na lectura que se fai da obra poética de Xela Arias? Eu creo que somos, ou que estamos educadas para ler poesía dun xeito moi biografista. Teño esa convicción de que nos acostuman, igual porque a lectura que facemos é moi debedora do filolóxico, dunha educación formulada en termos bastante filolóxicos. Parece que estou a tirar pedras contra o meu tellado, todo o contrario. Estou a facer, se quedar, algo de autocrítica. Por unha banda, creo que nos afán a ler así, non? Intentando empregar a biografía para obter claves que nos permitan acceder mellor a unha obra. Pero que, por outra banda, sí é certo que na biografía de Xela Arias hai momentos concretos, feitos concretos que se proxectaron quizás dunha maneira bastante acrítica na súa obra. Penso, por citar algún exemplo, non en Darío Diario, que sería o máis obvio e quizás o que Xela quixo que se lese así, senón, pois, por exemplo, na crise da adolescencia, na súa rebeldía, penso na súa vivencia da noite, a súa proximidade á cultura underground, por exemplo, na súa relación coa música ou na súa relación artística e persoal con Xulio Gil, feitos que creo que se sobredimensionaron á hora de proxectalos sobre unha obra. Pero a verdade é que a biografía de Xela Arias, por intempestiva, non resulta moi atractiva. Creo que iso aínda enfatizou máis esa idea de lela, de procurar paralelismos, non crees? Sí, eu creo que sí. Claro, porque a biografía é importante en tanto ilumina a obra, non? Pero o problema é cando a biografía opaca ou oculta, non? Cando o exceso biográfico, digamos, non permite iluminar, senón que fai un efecto contrario, non sei, creo que facer as lecturas moi apegadas, digamos, ao percorrido vital, moi... Pode ser perigoso mesmo, porque nos pode levar a distorsións grandes porque se cadra imos procurar aquilo na lectura ou no texto, levadas pola biografía, que simplemente non está, non? Eu creo que é moi perigoso, sobre todo en autoras, en autores próximos no tempo a nós. Creo que aí nos pode levar, nos pode tender tamén algunha trampa, non? Claro, porque máis iso converte a obra en testemunha. Sí, converte en testemunha, pero creo que aí, volvo a insistir, creo que está pesando ese hábito que temos de procurar pegadas biográficas nunha obra que iluminen e non concibir, no fondo concibir a poesía como unha proxección romántica do eu, creo que todo ven de aí, non? E non como un xénero autónomo de ficción. Xela Arias comezou a publicar nos 80, Denuncia do equilibrio é do 86, do 86, polo tanto unha poeta dos 80.
Mais tamén unha poeta dos 90, en Tamén. tanto que publicou tamén nos 90 e ademais influiu, semella, na poesía dos 90. Tamén neste ano das letras falamos da actualidade da poesía e dunha poeta moi actual. Está Xela Arias moi sometida ao tempo, as claves xeracionais, Está. o marco xeracional. Sí. Creo que está. Creo que está como está toda a poesía contemporánea, non? De novo, volvo a facer autocrítica. As últimas décadas intentamos sempre explicalas ou situalas, ordenalas, botando man de criterios xeracionais que ás veces, como no caso de Xela Arias, como indicabas, o que nos levan son a polémicas absolutamente estériles e improductivas, porque aínda sendo biográficamente dos 80, non, pola súa data de nacemento, publicación da súa obra, pouco encaixe tiña co que foi a tendencia dominante. Claro, se nos afastamos deses marcos temporais, que descubriríamos lendo a obra de Xela Arias? Pois descubriríamos posiblemente unha poeta máis universal da idea, da visión que temos hoxe en día dela. Teríamos unha visión máis rica en matices, máis ampla, pero iso ten que ver coa nosa deformación a hora de intentar encadrala nas pautas dunha época, dunha xeración, dun grupo. Dunha xeración que, se cadra a relectura de Xela Arias noutras claves, pois tamén propiciaría unha relectura tamén da súa propia xeración. Da súa propia xeración, non? Tamén sería moi necesaria, non? Creo eu. Creo que sería moi necesario revisar a xeración dos 80 e a produción dos 80. Creo que levaría a derrubar moitos clixés, non? Moitas ideas preconcibidas. Ese traballo está por facer. Claro, eu falaba da tendencia dominante porque pensamos na poesía dos 80 e pensamos no culturalismo, na perfección, no cuidado da forma, nos temas clásicos, pero hai outras moitas tendencias, moitas correntes, non? Nos 80 pasaron moitas cousas, sí. Moitas. Pasaron moitas, sí. Pasaron moitas e creo que se describiron bastante mal, non, as cousas que pasaron. Ben, non é nos 80, é no ano 2003 cando Xela Arias publica Intemperiome. Ten 41 anos. Falamos dunha obra de madurez? Deberíamos falar, non? Deberíamos falar. A verdade é que a min pareceme que hai algo de valorativo e algo de pexorativo mesmo nesa idea bastante estendida de Xela Arias poeta adolescente ou Xela Arias poeta que non puido desenvolver toda a súa obra. Afírmase tamén con certa frecuencia que foi a escritora que tiña, cando morreu, aínda o mellor por escribir. Iso é valorativo, é tremendamente subxectivo, non? Creo que ademais é falso, non? Que nos levaría a preguntar unha poeta con que idade, con que número de páxinas supera a adolescencia. Eu escribín recentemente algo sobre iso para a revista Grial, precisamente sobre a poesía primeira de Xela Arias. Cheguei á conclusión de que non sei se a madurez, pero esa superación da etapa adolescente tivo lugar cando ela decidiu que poemas quería escoller para a denuncia do equilibrio, para o seu primeiro libro.
ela explica moitas veces que ese libro foi unha suxestión de Luis Mariño, que o animou, e que ela escolleu, dicía, escollín dos poemas que tiña escritos e publicados en revistas, dicía algo así como aqueles que ían na mesma liña. Entón, eu creo que nesa primeira selección está xa a poeta. Desde logo, unha poeta con 41 anos, con 4 libros, unha manchea de textos soltos, varios proxectos en marcha, penso que podemos falar de madurez, non? Claro, aí están antes de Intemperium hai outros 3 libros, Denunciado do equilibrio, Tigres como a cabalos e Darío a diario, hai poemas publicados en revistas, en xornais, hai unha actividade pública intensa. Ela vai modulando ou vai realmente construindo unha obra, aínda que eu non sei se hai un traballo de reflexión sobre o propio proceso creativo, pero si, digamos, coa poesía reunida que ti editaches, si se cadra podemos ver algo dese proceso de creación. En todo caso, si podemos ir vendo como afirma liñas e desbota outras, non? Que un pouco o que apuntabas agora. Se o vemos en conxunto da obra, poderíamos ver tal vez algo millor como Xela vai definindo o seu propio código poético, non? Sí, eu creo que se vai desprendendo de certo, non resulta apropiada a palabra, pero de certo artificio na experimentación, e de alguna maneira vai depurando esa experimentación e vai radicalizando lingüísticamente, e non só, tamén conceptualmente, tamén tematicamente. Por exemplo, despréndese, e iso vese moi ben dos 3 libros anteriores con respecto a Intemperiome, despréndese dunha boa parte das imaxes do mundo, do universo cósmico, vegetal, animal, tal vez tan características, non? Tigres como a cabalos, abate os cormoráns contra as rochas en Intemperiome, pero é unha das escasas imaxes do mundo animal. Radicaliza, leva ao extremo esa ruptura do código, e sobre todo nun procedimento que queda, creo que sintetizado moi ben no título Intemperiome, que é a innovación morfolóxica e o xogo pronominal, non? A tensión dos pronomes. Nese sentido, creo que hai todo un proceso que se podería ir rastrexando, sí, evidentemente. E que relacións establecerías entre os 4 libros de Xela Arias? Eu creo que obedecen en boa medida a esa experimentación co código, a esa procura dun código propio, pero vexo unha parte, quizás en Darío a diario, non? Creo que Darío a diario non forma parte dese proxecto moi coherente, por outra banda, e que tamén se podería complementar con textos autopoéticos, con reflexións de outro tipo. Creo que Darío a diario non forma parte, é outra cousa diferente desa liña que logo retoma xa de maneira moi contundente en Intemperiome. Aquera caso, creo que Intemperiome, falabas antes de ir rastrexando, non? Pegadas. Creo que Intemperiome temos que situalo, unha boa parte do libro, moito antes de 2003, non? Bastantes anos antes, non? Creo que foi... Sí. De feito, na poesía reunida aparece xa nos anos 90, non? Aparecen as primeiras pegadas, un poema xa cos
cos inicios, non? Sí. Do poema inicial de Intemperiume, non? Sí, por iso creo que ese era un camiño, non? Que ela estaba seguindo na súa propia experimentación, elaboración do código, e do que se afastou puntualmente para escribir Darío a diario, por unhas razóns que logo ela tamén explicou, non? Transmitirlle ao seu fillo unha experiencia, un código de valores, pero logo creo que a relación entre os tres libros e moitos outros textos soltos é moi forte, non? Forman parte dunha mesma concepción e dun proxecto que, visto desde fora, parece moi meditado, moi traballado. Antes aludías á linguaxe, é excepcional, é extraordinario ese traballo que ela fai coa lingua, co idioma, esa maneira de tensalo, de traballar, ademais cun código que coñece perfectamente, non? O idioma. E todo parte da experimentación. De onde crees que parte ese traballo dela na tensión da lingua? Buscáronse referentes, non? As vanguardas, os poetas simbolistas, pero eu creo que parte dunha convicción propia, non? Cando ela afirmou nunhas declaracións que coñeces ben que a poesía debe indagar e cuestionar a orde das cousas, non? Estaba de alguna maneira definindo o seu propio oficio e o alcance da poesía, indagar por unha banda e cuestionar. Eu creo que ven de aí, da vontade de cuestionar a lingua como código herdado por unha banda que funciona conforme unhas normas, que ela readapta, que ela modula o seu antollo e o seu criterio estético, pero tamén dun cuestionamento da lingua como ferramenta para a comunicación. Creo que non a concibe maioritariamente así nos seus poemas, non? Como un instrumento pensado para comunicar, senón para suxerir, para experimentar, para provocar, para incitar a reflexión, pero non necesariamente para comunicación, non? Aí quizáis estea tamén un deslinde, non? Con Darío a diario, unha boa parte a maior parte da súa poesía. É moi interesante a reflexión nese sentido que ela fai respecto da lectura de poesía, non? Ela fala do esforzo de ler poesía, non? Si, e fala, se non lembro mal, tamén da educación, non? Da falta de educación que temos na lectura da poesía, si. Non se ve unha poeta excesivamente preocupada por públicos, por chegar, por ter capacidade de comunicar con públicos, que eso non entra nas súas preocupacións. Ela fala da poesía como indagación, como trade, non? Aí E mesmo en algún momento ela di que non lle interesa a comunicación, non? Que o que lle interesa é outra cousa. En calquera caso, eu creo que sí que é un traballo moi orixinal o que ela fai, unha reflexión moi orixinal, pero non estaba soa, non? Creo nesa experimentación, digamos, volvemos de novo aos 80, quizáis ti como poeta que comezou a escribir nos 80, que non necesariamente dos 80, igual poidas atopar algunha afinidade, algunha influencia. Eu creo que Xela crea un mundo, pero si é certo que eu teño comentado nalgúna ocasión que, na miña opinión, Xela pertence e inscríbese nunha liñaxe de
de poetas que cruzan a lingua para usar, pois eso, arquitecturas verbais diferentes, non? E eu a situo na liña de Xoana Torres ou María Mariño, non? Porque vexo nela esa vocación de cuestión de tensar a lingua no que a lingua representa, non? Na procura de outros espazos de liberdade a través do idioma, non de creación. Logo, despois, claro, efectivamente, nos 80, como comentábamos antes, pasaron moitas cousas, había moitos territorios a explorar e que se estaban explorando desde códigos diferentes, non? Nos 80 estaban Rompente tamén, por exemplo, non? Pensaba tamén, non? Bueno, estaba Lois Pereiro, que deso tamén temos que falar. Pero, porque se están establecendo algunhas proximidades entre as letras de Xela Arias e de Lois Pereiro, que non sei se ti tamén concordas nesas visións que aproximan as dúas celebracións. Non concordo, non crees que concordo moito. Si é verdade que vexo similitudes entre as figuras, desde logo entre as poéticas non, pero si algunhas coincidencias biográficas, o falecemento temperá dos dous, tamén no ámbito da literatura galega, o feito de que ningún dos dous fosen poetas centrais, canónicos, recoñecidos. Os dous eran un tanto esquecidos, reivindicados por minorías, digamos, o que sei, poetas de culto, non? Pero eu creo que os procesos non teñen demasiado que ver, non? Un con outro. Tampouco os tempos, non? Porque non hai que esquecer que nese proceso de homenaxe e canonización, que ao final son as letras galegas, de difusión, se queremos engadirlle, este ano foi un ano, creo que excepcional e experimental, non? Polas restriccións, as limitacións, as incertezas. O contexto non tivo demasiado que ver co de Lois Pereiro. E nese sentido, creo que non é bo nin para Lois Pereiro, nin para Xela Arias comparalos, non? Tomar o modelo de Lois Pereiro para medir, digamos, as letras deste ano, creo que é un camiño pouco afortunado. Dixemos que íamos falar da poesía reunida, non o fixemos, non en detalle. Gustaríame retomar ese fío, porque apunta algo que eu creo que é moi relevante, que é canto vive unha obra literaria, digamos, non? Canto tempo vive, porque ti nalgúna ocasión explicaxe xa que a xénese da poesía reunida de Xela Arias estaba na propia necesidade de dotarse de materiais da autora, porque a obra estaba descatalogada ou era inaccesible, a obra de Xela Arias, quero dicir, non? Non había tampouco materiais para se aproximar aos seus libros. A que obedece, na túa opinión, esa ausencia, ese baleiro? Como é que unha obra desaparece ou deixa de estar o acceso de lectores e lectoras? Porque non é unha poeta pola que pasaran, morreu en 2003, quer dicir, non estábamos falando, non acontecería se fora un clásico ou unha clásica, claro, pero a que obedece isto? Non era. Bueno, por unha banda, creo que é unha cuestión de mercado, non? Dun mercado moi dependente da novidade editorial. Por outro lado, creo que é algo que non afecta exclusivamente a Xela Arias, senón a toda a poesía galega, toda a literatura galega, que ese interese ou esa preferencia pola edición que pola reposición e pola reedición. Non sei se me explico.
hai moitísimas voces relevantes na poesía galega, que en moitísimos libros relevantes, pois mesmo desde o punto de vista do ensino, non? Ou da súa investigación, que seguen descatalogadas hoxe en día, que son inaccesibles. Iso a pesar do esforzo que fixeron algunhas editoras, pois, digamos, nos 10 últimos anos por reeditar libros. Creo que tamén Xela Arias nin é clásica nin é nova, por dicilo de alguna maneira, nin era clásica nin era nova, quedou un tanto en terra de ninguén, que non era o suficientemente clásica como para ser recoñecida como tal, nin o suficientemente nova como para que fose vendida como tal, non? Bueno, esa terra de ninguén sempre é moi prexudicial para as escritoras e os escritores, creo. De aí a ausencia de lectura, por lo tanto. Sí, claro, porque hai unha relación directa, non? De aí a falta de lectura e tamén de traballos de divulgación e de investigación tamén. Claro, claro, pois iso influe, marca tamén a pauta dos estudos literarios, digamos, non? Marca moito, non? E a iso nos estudos literarios hai que engadir que non todo o mundo concorda en que a poesía máis recente teña tanto interese como obxecto de estudo, non? Hai quen considera que é máis urxente, máis relevante, máis serio, non? Entre comillas, estudar a Rosalía que estudar a Chuspato, por poñer exemplos o Chou. E, desde logo, todo iso moitísimo máis que estudar a Olga Novo. Ese prexuízo existe. Tamén moitas docentes son máis reacias a incorporar voces novas, non? E, de novo, estamos aí no círculo vicioso. Non se estuda Xela Arias porque non hai materiais para traballar con ela, non hai materiais, ao final é todo un círculo, non? Ademais, a autora faleceu, polo tanto, tampouco pode defender a súa obra, nin incrementar o interese, suscitar o interese, porque logo tamén teríamos que falar dos autores e das autoras como marcas, porque suscita máis interese o autor ou a autora que a propia obra, en fin, entraríamos tamén en todo ese debate, non? Sí, tamén a súa promoción e presenza como figuras no ensino, no ámbito do ensino, desde moi cedo, pero claro, iso foi algo que no caso de Xela Arias xa non foi posible. Sí, tal vez a figura de Xela Arias nos permitiría tamén reflexionar non só sobre a obra en si mesma, senón sobre todo o que rodea o mundo da literatura e o mercado da literatura nestes tempos, non? Nestes tempos, sí, e tamén é moi cedo para sabelo, pero a pregunta que me fago é realmente se este ano foi homenaxeada, foi cantada, foi difundida, pero foi lida. Non sei, eu fagome esa pregunta. Foi verdadeiramente lida, explicada? Claro, eso, comenzábamos a conversa por aí. Comenzábamos precisamente por aí pola importancia de que as letras, precisamente, no caso de Xela Arias, propiciaran a lectura da obra, pero tal vez é algo que se vai producir despois das letras. Supoño que sí. Quizáis... Porque estas semellan ser máis unhas letras máis de divulgación, bueno, estas e outras moitas, pero... Sí, que de lectura, verdadeiramente. Sí, é verdade. E de indagación tamén, porque o marco das letras galegas, o marco temporal, digamos, non é
o máis axeitado para elaborar estudos. Antes definías moi ben as biografías, creo que dicías biografías divulgativas, non? Claro, é que o marco temporal non dá para facer outro tipo de traballos, e moito menos para facer edicións críticas ou para facer estudos de investigación. O tempo é moi limitado, e este ano foi no especialmente, non? Co anuncio tan tardío por parte da Real Academia. Entón, creo que non é este o ano, non? Mais que para facer un primeiro achegamento e unha difusión da súa figura. E a obra tal vez está por ler ou por descubrir na súa dimensión máis poliédrica, digamos, máis alá da figura que tamén é intempestiva, a obra indómita, en fin, que o é, efectivamente, inconformista, mas hai tamén unha poeta reflexiva, unha poeta que procura o poema como coñecemento, quero dicir que... Sí, unha lectura máis... Hai moitos focos, non? Sí, e volvemos ao mesmo máis libre, non? Ao final, máis persoal, menos interferida por unha serie de mensaxes, non? Que estamos lanzando, non? E ao final deriva niso nunha lectura máis profunda, non? Que creo que nos revelará unha figura máis universal, non? Unha escritora máis universal do que estamos considerando, creo. Ben, pois imos ir rematando precisamente con estas cuestións, se che parece, as letras, as lecturas, respecto das lecturas e das lecturas canónicas dunha obra, que crees que achega coa súa posición como escritora o poema en concreto que ela dedica a Rosalía de Castro? Como consideras ese poema en relación á posición de Xela Arias con respecto ao mundo da literatura, ao canon? Creo que é un poema fundamental, un poema a de quen comprende, moi lúcido, clarividente. A verdade é que é un poema que me custa ler desde outra perspectiva que non sexa desde o xénero, non? Creo que Xela Arias está á altura de 1997, se non me engano, está escribindo sobre Rosalía, pero está escribindo sobre ela como escritora e sobre ela como escritora nun contexto o que ela describe cando sempre mulleres confinadas na construción doutros. Creo que hai unha reflexión de xénero que non se percibe de maneira tan nítida no conxunto da súa poesía. Creo que se pensa a si mesma desde o xénero. En relación ao canon, creo que é moi consciente, ademais, do que supón, do risco de inmaculación, inmaculaba ante Rosalía, do risco de manipulación, ao final, que supuña a asunción por parte do canon, non? Pareceme un poema moi lúcido, que pasou moi desapercibido durante moito tempo, e creo que responde moitas cousas. Pois rematamos, se che parece, perfilando que Xela Arias crees que vai ficar despois destas letras? Pois inmediatamente despois destas letras, porque máis alá non son quen de ir, creo que é unha Xela máis coñecida, editada, ben editada. Cando digo ben editada, refírome a accesible, tanto os poemarios individuais, non únicamente a obra completa. Grazas sobre todo, ademais, a actividade que houbo nas redes este ano, máis difundida, máis coñecida.
máis iconografada, casi me atrevería a dicir, porque creo que foi un dos anos nos que a presenza icónica, non, a presenza da imaxe foi maior, pero creo que tamén vai quedar unhas xelarias con moitos máis interrogantes, moitas máis preguntas e moitas máis cuestións que nun futuro haberá que resolver. Unhas xelarias para ler. Para ler, unhas xelarias para ler e unhas xelarias para seguir traballando sen a urxencia xa dunhas letras sobre ela. Moi ben, moitas grazas. Gracias. Canto pros nenos da Costa da Morte, canto pros nenos da Costa da Morte e as mulleres que veñen do mar. Canto pras nenas da Costa da Morte, canto pras nenas da Costa da Morte e aos homes que amasan o pan. Canto para quen lle acompaña a sorte, canto tamén pros que non teñen sorte e que aínda lles pode chegar. Canto pras nenas que berran ben forte, canto pros nenos que beben da fonte onde a música lles fai medrar. Canto pra xente que non fai reproches, canto pra xente que non fai reproches e que vive sen medo a loitar. Canto na terra sen ver horizonte, canto ca forza do sangue do norte cando imos para ese lugar, cando imos para ese lugar. La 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 la.